O 7 de marzo de 2019, o Concello de Pontevedra poñía a marcha a reforma da Ponte do Burgo. Tras máis dun ano de traballo e cunha prórroga de por medio pola crise sanitaria, esta obra encara a súa fase final. Un proxecto de máis de 2 millóns de euros que o Goberno municipal definiu hoxe como exemplar, de vanguarda e respectuoso co patrimonio da cidade. O proxecto ten carácter de vanguarda, tanto polo deseño do propio proxecto, que fixo un estudo de aquí de Galiza, como pola obra civil, que, como vos decía, pues, é absolutamente respetuosa co lugar no que se executa e que tamén é unha empresa galega en UTE con outra, e, ademais, sobre todo, polo alumeado. A inauguración terá lugar o vindeiro 4 de agosto. O acto arrancará ás 10 da noite coa apertura da exposición da Ponte do Burgo e ás 10:30 co acendido do alumeado monumental. A continuación, ás 11, será o alumeado do acendido ornamental de cores, que durará aproximadamente un minuto. É un alumeado que non é contaminante, que non é invasivo, que non é abrasivo para as persoas que pasemos por enriba da ponte e que, ademais, é unha obra moi complexa, é un traballo de deseño moi complexo, porque a intemperie aí é moi dura, hai salitre, hai auga, hai vento, as condicións meteorolóxicas son moi complicadas e non había nada en todo o mundo que servise para poñer nunha zona como esta. Tivo que ser unha empresa galega e, ademais de Pontevedra, quen deseñou estes elementos. Co obxectivo de garantir a seguridade de toda a cidadanía, o Concello lembra a toda a veciñanza a importancia de respetar todas as medidas de hixiene durante o acto de inauguración. Hai 1,5 km de espazo desde onde se pode ver o alumeado da ponte, dando a volta polas dúas beiras do río, a Ponte das Correntes e a Ponte de Santiago, hai 1,5 km. Hai espazo de sobra para que todos e todas intentemos respectar as normas de distanciamento social e de seguridade. De feito, co obxectivo de que non se produzan aglomeracións o día 4, o Goberno municipal celebrará varias rutas guiadas ao longo do mes de agosto, tanto para o público infantil como para os adultos. Os mércores 12, 19 e 26 vai haber 2 roteiros pola ponte. A partir de mañán poderán facerse as inscripcións na páxina web do Concello. As rutas infantís terán lugar de 7 a 8 da tarde e a dos adultos de 9 a 10:30. Esta última rematará cun petisco no mercado de Pontevedra.